Bo día, benvidas e benvidos a esta sesión extraordinaria urxente. Sendo unha sesión extraordinaria urxente, o primeiro punto desta orde do día é a aprobación da propia urxencia en sí. A urxencia ben motivada porque é necesario presentar este acordo plenario ante a Deputación para que poidan engadirnos na subvención do máis rueiro, posto que esta é unha competencia municipal e digamos que de alguma maneira se transfire a eles para poder acollernos a esta axuda. Entón, digamos que temos unha vez máis unha cuestión de prazos, simplemente. Ben, aquí o secretario dice que se pode facer turno de palabra. Se alguén quere facer uso, pois dou turnos dou palabras. Se non... Sí, por grupos. Seguimos a orde establecida. Se alguén quere intervir, interven. Se non, pasamos a votar. Ben. Bueno, bos días a todas e a todos. O de bos días é un eufemismo, xa, chegado ao punto desta convocatoria. O debate desta ausencia non só é debatir a ausencia, é debatir a ausencia e a necesidade de un pleno extraordinario. É dicir, primeiro falo do extraordinario, se nos presenta este pleno extraordinario cando este asunto máis rueiro podía haberse tido aprobado nun pleno ordinario. A finais de decembro, convocar o pleno do mes de decembro e facer un pleno, pero vostedes non quixeron. O certo é que o calendario teñeno marcado vostedes dos plenos extraordinarios e parece que interesa faturar ou interesa outras cuestións. As loitas internas que poidan ter ou deixar de ter non teñen por que afectar ou influir no debir desta sesión plenaria. E o que sucede hoxe aquí é que, ademais dunha falta de respeto a técnicos municipais, faltaselle o respeto de forma flagrante ao grupo da oposición. Se convoca unha sesión con menos de 24 horas hábiles de antelación, cando se decía que se iba a celebrar o día 15, despois o día 18 e despois o día 20, sempre a través dos medios de comunicación, os distintos membros do goberno municipal. Non entendemos a urxencia deste punto e despois explicaremos no debate do punto, se corresponde, porque os plazos, di a alcaldesa agora, unha cuestión simplemente de plazos. Falaremos dos plazos e podíase ter evitado isto. E non entendemos, sobre todo, de que fai unha semana o extraordinario e urxente era o plan máis provincia e da noite para mañán o extraordinario e urxente é o plan máis rueiro. Así o trasladaron os distintos membros do goberno aos medios de comunicación, que era a única comunicación que tuvemos durante todo este tempo. Pero, bueno, xa falaremos. Nós non podemos aceptar esta urxencia, primeiro, pola falta de respeto, pola falta de sensibilidade. Nadie se molestou en preguntar se era o horario adecuado ou non, sabendo que había dúas persoas que se teñan que incorporar a esta corporación. Creo que pouco máis sobre o tema. Ben, pasamos entonces a votar a urxencia deste punto. Deixo o micrófono encendido, non? Entón, o de habitualmente para os votos. Votos en contra. Oito, sí. Abstencións e votos a favor. Hai unha
abstención. Sí, unha abstención. E o resto aproba, que son... Sí. ¿no? Estamos, sí. 1, 2, 3, 4, 5, Sí, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No, porque o de Vitoria voto abstención. Abstención, sí, son 10 aproba. Sí. 10 aproba, unha abstención e 8 en contra. Ben, pois queda aprobada a urxencia con 10 votos a favor. Pasaríamos agora ao momento das tomas de posesión dos novos compañeiros do Partido Popular que están hoxe na sala. Doulles en nome de todos a benvida. Cal é a orde? Ou non temos orde establecida? Aquí no acordo aparece. Eu teño a primeiro de Luís, pero non sei se está Martín posto. Carneiro Feijó. Pois entonces que suba Luís. Xuro, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Ilustrísimo Concello de Cangas, con lealdade ao Rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado e defender os intereses dos veciños e veciñas deste pobo de Cangas. E agora o seguinte, Juan Antonio Fernández Graya. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Cangas con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Pois pasamos xa ao punto central da orde do día. Antón, preséntalo. Doulle paso ao concelleiro Antón Iglesias. Bo día a todos e a todas. O que nos trae hoxe aquí é a aprobación da asinatura do convenio coa Diputación Provincial de Pontevedra para que se nos inclúa ao Concello de Cangas no proxecto de transformación digital e modernización do censo de vivendas, abreviado máis rueiro. Este convenio ofreceuno a Diputación Provincial xa a comezos do ano 2024. Foi unha subvención que a Diputación fai en nome de todos os concellos da provincia, excepto aqueles que teñen máis de 50.000 habitantes, e que se solicita ao Estado. Unha vez que se foi concedida esa subvención á Diputación, pois pasamos a esta seguinte fase na que os concellos teñen que asinar o convenio. Entón, a justificación deste proxecto, a justificación de por que consideramos que o Concello de Cangas ten que sumarse a esta iniciativa, é porque permitirá dotar o Concello dunha base de datos de vivendas, ademais unificada a nivel de todo o Estado, na que se identifica cada unha das vivendas do Concello e, ademais, implementa toda unha serie de ferramentas que nos van permitir, sobre todo nos departamentos de urbanismo, de estatística, tesorería, acceder con rapidez a datos actualizados de vivendas que nos van a servir para múltiples servicios municipais. Todo iso, evidentemente, mediante esta subvención, sin que lle custe absolutamente nada ao Concello. Unha iniciativa que temos que, desde aquí, aplaudir por parte da Diputación. Por todo isto, consideramos que é necesario aderirse a este convenio polas múltiples beneficios que vai traer para o Concello no seu traballo diario, e agardamos que toda a corporación estea de acordo nestes beneficios e mostre o seu apoio na asinatura do convenio. Por agora, nada máis. Gracias. Ben, abrimos entón as ordes de palabra. Ola, bo día. A miña intervención é para darlle a benvida aos novos concelleiros
que entran hoxe na corporación. Socialista, BNG. Entonces, turno para o Partido Popular. Sí, está ben. Vamos a ver. Enlazando co exposto anteriormente, nos queremos decir que o convenio que foi avalado inicialmente, solicitado desde a Xunta de Goberno Local deste Concello, vamos a entrar nas datas, porque dicía que era unha cuestión de prazos, pois vamos a falar de prazos. O 5 de decembro entra no rexistro do Concello de Cangas a aprobación da Xunta de Goberno da Diputación dicindo que Cangas pode adherirse a este proxecto. E dá un prazo de 10 días hábiles para a aprobación plenaria desta aceptación. Entonces, a urxencia estaba entre o día 5 e o día 20 de decembro do ano 2024. A maiores, o día 13 de decembro de 2024, no medio dese plazo, está informado xa favorablemente pola Secretaría Municipal ese convenio. Terán que dar explicacións vostedes por que antes do día 20 non se convocou un pleno extraordinario e o convocan un mes xusto despois para a adhesión deste convenio. É dicir, a urxencia rematouse o día 20, xa se incumpriu o plazo, falando simplemente de prazos. Esa é a realidade a que nos enfrentamos. É dicir, non se fixo o traballo cando se tiña que facer, cando lle solicita a Administración que vai a conceder a axuda, e veñen agora que a urxencia é agora. A urxencia se rematou. Agora estamos en períodos de prórrogas de concesións de gracia. En período de gracia, como se debe dicir. A semana pasada non sonaba ninguna urxencia, e volvo a insistir. Desde os distintos membros da corporación se nos trasladaba a través dos medios que a urxencia era o plan máis provincia. E así o trasladaron os medios de comunicación con palabras manifestas e expresivas por parte de certos membros da corporación. Agora, da noite para a mañán, aparece que é o máis rueiro. Cando o máis rueiro a urxencia se rematara o 20 de decembro. Fai un mes. Estamos nun estado de gracia, que é o mismo celebralo hoxe que no pleno ordinario do día 31. É absolutamente xa igual, xa estamos fora de plazo totalmente. É dicir, cando chegou o escrito día 5 a este registro, decía que eran 10 días hábiles. Rematou o 20 de decembro. A verdade é que esta situación non ten outra explicación, porque tendo todo favorable, o informe favorable, a aprobación de... non ten outra explicación que é un auténtico despropósito. O auténtico motivo desta situación temos claro que son as loitas internas e a falta de respeto, como dicía eu, aos técnicos da casa, en favores de intereses partidistas. Eso está claro. Isto é un cambio de cromos, o que nos traen hoxe aquí. Estaba convocado un pleno extraordinario para unha cuestión e, polo que vostedes sabrán, cambian o criterio. En canto á subvención, estamos totalmente de acordo. Benvidos as subvencións das administracións enemigas, porque ata agora eran enemigas, e se rexeitaban, e non se intentaban solicitar, e rexeitábanse. E cantas subvencións se perderon este ano e medio atrás por parte do Concello de Cangas, de distintas subvencións da Xunta de Galicia e da Deputación de Pontevedra. Benvidos. Por fin, parece que lle interesa máis de vez en cando o interés xeral que o interés particular e partidista e a política de vitimismo. Pero, volvo a insistir, non é justificable que sea extraordinaria esta aprobación, nin urxente, porque o prazo, a urxencia rematou o 20 de decembro. Demostran desta maneira que non lle teñen respecto a nada ni a nadie, que a oposición estamos aquí de palmeros. E iso non lle vamos a consentir, lóxicamente. A nos elexíronos para estar aquí, creouse unha corporación, vostedes gobernan, e nós teremos que fiscalizar o seu traballo. Non vamos a estar de palmeros por nada do mundo.
Volvo a insistir, estamos totalmente de acordo pero estas formas non son. Estas non son as formas que ten que haber para sacar adiante un proxecto. Non vamos a avalar a deixadez de que o 20 de decembro tiña que estar isto aprobado en sesión plenaria e que únicamente pola vosa decisión de non convocar o pleno e non traelo aquí, teñamos que vernos condicionados para esta votación. Non vamos a aceptar. Abrimos o segundo turno de palabra. Interven Victoria. Bueno, nos queremos facer constar, principalmente para que conste en acta e conste na veciñanza, que nos temos notificación deste pleno venres ás 12 do mediodía, que nos asuntos do día veñen exactamente, bueno, pois o que falou o voceiro do BNG, bastante dista de todas aquelas noticias que saen na prensa del do día 3 de xaneiro, queremos indicar. Se trae a este pleno aparentemente un expediente aberto en xaneiro do 24, fai un ano, dunha orden ministerial de novembro ou decembro do 23, e que entre esa data e hoxe existiron máis de 12 xuntas de voceiros, nas cales en ningún momento se nos fixo partícipe nin deste convenio, nin da súa adhesión, nin do seu fora de prazo, porque a todo isto fixo referencia o voceiro do Partido Popular. Decirlle a veciñanza que sabemos exactamente o mesmo ca eles, o que puidemos ler na prensa, porque con nós non se compartiu ni se mandou ningún mensaxe da urxencia, do motivo, do porqué, nin tan siquiera desta hora de hoxe. Nos parece unha falta de respeto non solamente á veciñanza, sino a un acordo que existiu no seu momento fai moitos anos en Cangas de que os plenos serían ás 8 da noite para poder conciliar a vida laboral e familiar coa política, e non se respetou novamente por parte desta corporación, e pedirlle disculpas aos veciños de que evidentemente calquer pleno que é público e ao cal poden asistir se lles fai difícil a súa asistencia a un horario como de hoxe, e reitero, sin xustificación, porque tal como reza un documento dentro do expediente que hoxe nos traen a pleno, a señora alcaldesa solicitou unha prórroga para esta axuda, e xa digo que é unha axuda aberta fai un ano hasta o día 15, e se mal non nos equivocamos, hoxe día 20, co cal estaríamos non solamente fora de prazo do que pon a orden, sino que estaríamos fora de prazo da prórroga solicitada por este Concello, a cal, al menos dentro do expediente, igual que outros documentos en Word, os cuales non vamos a facer referencia, non consta unha autorización ni de prórroga nin de aceptación por parte da administración a que falamos, pero principalmente, xa digo, a falta de respeto e conciliación. Me parece increíble que se me mande un WhatsApp para avisarme que se vai a cambiar a cabalgata de Reis e non se me diga que se vai facer un pleno, cal é o motivo e entre que días, non decimos o día, sino entre que días se vai ter e cal é o motivo. Pois nos o recibimos igual que a veciñanza pola prensa, e vemos que ademais o que se publicou na prensa foi mentira, e o expediente que hoxe nos traen a pleno me remito, sin máis que quede constancia. Bueno, por parte do Grupo Socialista, solo decir que íbamos a votar a favor, non vamos a entrar en certas cuestións. Bueno, únicamente decir que voume cinguir únicamente ao tema dos prazos. Efectivamente, nos daban de prazo hasta o 20 de decembro. Naquele momento, como ben dixo o portavoz neste asunto do Partido Popular, toda a documentación estaba preparada. Este expediente fixémolo con rapidez e podíamos intentar convocar ese pleno extraordinario, como vostede di, antes do día 20 de decembro e leválo a aprobar. Considerouse en contra do que insinúan vostedes de que isto dos plenos extraordinarios está para cobrar, que xa tivéramos un pleno extraordinario en decembro, que non íbamos ter outro únicamente para este punto, máis un posible ordinario,
e despois ter, ao mellor, outros plenos extraordinarios que estaban previstos para este xaneiro, e que eso sí que sería, desde o meu punto de vista, unha demostración de que isto se fai para cobrar, e non é así, evidentemente. Por iso se solicitou da Diputación de Pontevedra permiso para que nos deran un prazo un pouco máis longo para presentalo e así non ter que facer tantos plenos extraordinarios. Se nos comunicou que non había problema para aumentarnos ese prazo. A semana pasada se consultou unha vez máis coa Diputación para preguntar se podíamos ter hasta este luns. Nos dixeron que sí, e por iso está convocado para este luns. Evidentemente, xa non hai máis tempo. Máis alá do que graciosamente nos concedeu a Diputación. Por iso se trae por urxencia xa hoxe. É imposible adialo máis. Non se pode levar xa ao ordinario do mes. Gracias. Para empezar, un apunte persoal. O primeiro que me dixeron cando entrei nesta casa fai uns cantos anos é que aquí podíase subsanar situacións, corrixir problemas, pero se había algo sagrado na administración eran os prazos. E iso sigue sendo. É unha lección, o mellor é unha manía miña, pero sigo a raxatabla esas reglas. Vostede mismo xa recoñeceu de que estaba todo o expediente completo para poder celebrar esa sesión antes do día 20 e cumprir cos plazos. Vostede mismo, sin consultar cos demais grupos da corporación, vostedes mesmos decidiron non facelo así. Vostedes antes, coa súa manifestación, dixo que tiñan pensado facer plenos extraordinarios tamén no mes de xaneiro. E da maneira que o dixo, recoñecen que habían outros asuntos que posiblemente necesitaran de aprobacións extraordinarias. Lóxicamente, está poñendo de manifesto que había outras cuestións. Está claro que a lei, que era o plan máis provincia, que o querían traer de forma extraordinaria no mes de xaneiro. Vostedes mesmos, sin consulta ninguna, sin informar ninguna aos demais grupos da corporación, crearon o seu propio calendario. E ao final reventou ese calendario única e exclusivamente por dúas cuestións. Pola falta de respeto que tuveron cos técnicos municipais e polas loitas partidistas. Creo que dentro do Partido Popular podemos criticar a idoneidade das convocatorias de sesión extraordinarias e nunca dixemos por cuestións económicas. E vou non decir outra vez, esta criticámonos en primeiro lugar pola convocatoria ás 9 da mañán. Sabían que había dúas persoas que tiñan que tomar posesión das actas e non tuveron ni o mínimo rigor en preguntar da disponibilidade do horario desas persoas. Cando o sentido común e a historia destas sesións ven sempre marcada ás 8 da tarde. Deciden de forma unilateral levar o ritmo desta sala, sin ter en conta o que pensamos os demais. E iso non vamos a consentirnos. Nos sentímonos insultados, e non só nós, o pobo de Cangas, con esta actitude de decidimos e vai para diante. Sodes o goberno e facedes o que vos dá gana. E nós non pintamos nada. Pois, para levantar a man, teremos que pintar algo. Inda que sexamos 10. Inda que sexamos o grupo mayoritario. Inda que estemos na oposición. A realidade, por moito que se escuden, que intenten justificar o día 20 de decembro, rematou o plazo. Non hai por onde coller este despropósito. É unha falta de respeto e un exemplo que os intereses partidistas dentro do goberno son máis importantes que o interés xeral do pobo de Cangas. Esa é a única realidade do que está sucedendo hoxe aquí. O demais é fume e vender noticias baleiras. E vámonos manifestar en contra desta cosa. Ben, chegamos ao momento da votación deste acordo plenario. É verdadeiro momento
donde o Partido Popular en este caso ten a oportunidade de demostrar que é a voz de Cangas, que efectivamente, como decía Pío, que están aquí porque son persoas electas e mediante o apoio ou non o acordo que o que verdadeiramente hai que decidir e non en sentimentos de ofensa discutibles ou subxectivos. O que vai quedar deste pleno é o resultado desta votación que é o que vai a ir á Deputación de Pontevedra. Dito isto, pasamos a votar. Ben, votos en contra. 10 votos en contra do Partido Popular, 11 con Victoria. Ben. E agora, abstencións, ningunha, claro. Votos a favor. 10. Queda rexeitada a proposta. Efectivamente, queda rexeitada a proposta, que isto debe de ser o que lle interese ao pobo de Cangas. E sen nada máis que engadir, pechamos esta sesión plenaria.